dicen que los niños nunca mienten. Por eso cada miércoles salimos a preguntarles a ellos, a los más pequeños, esta semana sobre dinero. Para comprar cosas. Para que no tengas hambre, para poder vivir bien. Con lo que podemos tener cosas. Algo que se gana trabajando. Para comprar, para negociar. ¡Billetes! Billetes rectangulares y monedas circulares. Un trocito de metal marcado con una cosa, con una funda muy dura, pegada, que pone un número. Tarjetas de crédito y la tarjeta de luz no lleva dinero, lleva puntos. Puedes comprar por internet cosas como sofás, pisos. Solo se la das, la pasan por algo y paga ya el banco. De una fábrica, por sí. Ejemplo. Un sitio donde hay unas máquinas, un largo, todo verde de papel, lo van cortando con algo y le ponen dibujos en una parte y así, y los venden. El de 5, el de 20. De 20, de 50 y de 100. Yo solo he visto un billete de 100 euros. Los de la fábrica meten en todos los bancos y se lo envían. Meter la tarjeta de crédito, apuntas tu número de la tarjeta y luego te dan dinero. Ahora sí estoy ahorrando, pero la semana pasada no. Y estamos haciendo postales para ganar 6.000 euros y para que podamos... 6.000 euros, exagerado. Sí. Que yo se los conté al abuelo, Yo tengo en mi hucha ahorrado 10 euros. Yo tengo en mi cartera 11 euros. Como tener una caja llena de dinero, billetes, de todo, como euros. Teniendo todo, muchísimo dinero. Y muchísimos euros. Muchísimas tarjetas, muchísimos bancos. Muchísimos billetes. Un castillo. Millones. Y miles. Pues 2 millones, 5, 10. 13 millones. O 18 millones. Comprar la tierra. Y tenerla para mí sola. Pues, un chalet, una casa. Una isla. Un hotel de 5 estrellas. Pero luego, si compras tantas cosas, se te agota el dinero. A ver qué hacemos. Pero mayores son pequeñas, porque de pequeñas podemos comprar juguetes, ¿eh? Una juguetería y jugaría con todos los juguetes de la juguetería. Plastilina, Barbie, para hacer cerámica. Yo compraría muchas cosas. Mejor un edificio me compraba. Ah, pues el edificio más grande del mundo. El planeta entero. Pues y una nave espacial. El planeta entero, así que tenía todas las casas y todo. Nunca me hablaron de eso. Pues que no hay comida, ni ropa, ni agua, ni... ni nada. No podrías pagar los impuestos. Que los que, aunque tienen dinero, cada vez tienen menos. Pero habría que robar. Tendrían que robar. No, robando no. Robando también, pero eso no se hace. Y se tiene que ir a la calle a pedir. Ponen un sombrero y la gente que lo ve le va poniendo dinero. Tendrá 50 céntimos o un euro con todo juntado. ¿Qué hace? Pues comprarse una barra de pan cuando le llega el dinero en el supermercado. Mucha gente que es millonaria, pero a veces porque trabaja mucho y otras porque tiene un trabajo que es muy importante. ¿Del mundo entero? Ah, pues los presidentes y los reyes. ¿Quién inventó los ordenadores? El de Zara. ¿El de Zara? El de Casas Nuevas. Los de Casas Nuevas. Los Reyes Magos. El de los dientes. Porque tiene todo tipo de monedas y se las deja a los niños. Yo voy a ser constructor y no sé si en constructor te dan dinero. De mayor, a lo mejor sí. ¿Consigo ser presidente? ¿No? Bueno, a lo mejor
Si ganamos los 6.000 euros, no vamos a ser ricos ni en un millón de años, Mateo. Ningún destes nenos fala de facerse rico facendo cine, pero a velos ailos. Temos connosco a nosa experta de cabeceira, Sabela Pillado, moi boas noites. Boas noites. Hai directores de cine que amasan fortunas, non? Sí, non son a maioría, pero sí, hainos. Bueno, nos traes estrenos e películas interesantes para ver estes días, que con esta chuvia ven moi ben, volver a mirar para os cines e redescubrir que temos. Contanos. Vale, pois mira, conto vos primeiro, falaríamos de que son as estrenas, as últimas estreas semanais, ¿no?, que houve a semana pasada, máis que nada para saber o que temos agora mesmo en cartel. O pasado viernes estrenáronse sobre todo dúas películas que son o perfecto exemplo do que son os blockbuster veraniegos, é dicir, as películas dirixidas a un público masivo e que todos sabemos que van a ser un gran éxito de taquilla, ¿no? A primeira delas é Misión Imposible, Nación Secreta. Este é o perfecto exemplo pois do que comentaba, non? Deste tipo de blockbuster, é dicir, é un cine escapista, cine de acción, un cine de entretenimento puro, pero ao mesmo tempo tamén é, neste caso, un cine de calidade. Esta película é a quinta desta saga. A primeira delas, todas elas con Tom Cruise e interpretando o axente Ethan Hunt. A primeira delas ven xa de mediados dos anos 90, é dicir, 20 anos, que se din pronto. Ao longo de todas estas películas, bueno, pues vemos a Tom Cruise asentándose como productor tamén, ¿no?, dentro do que a industria hollywoodiense, ele é productor deste filme, e vemos tamén como el se implica sempre en todas as súas películas, incluso en esta, por exemplo, el emperrouse en facer todas ou prácticamente todas as escenas de acción el mismo. El ten pues, como 50, 53 anos, me parece, ou algo así agora. Sí, xa non é un neno, non? Non, pero bueno, sigue empeñándose eso, en facer todas estas escenas. Temos aquí unha, por exemplo, que é a que se ve normalmente sobre todo nos trailers, nos carteles e demais, que a del enganchado así unha porta dun avión, un avión que está despegando en marcha, ademais. Eso fixo el mesmo, bueno, con arneses e demais, claro, pero seguro que os produtores non fixo ninguna gracia, eso desde logo. Non é habitual, Sabela, que os actores que irán facer escenas de acción e por que non lle fai gracia os produtores? Sí, supoño que polo risco, non? Que o que irán facer, sí, hai moitos que o queren facer, que os deixen facelo, non. É dicir, aí vemos o poder que pode ter, por exemplo, Tom Cruise dentro desta industria. A maioria non nos deixan facer este tipo de escenas, poño que son dobles para facer eso, dobles de acción, porque, bueno, realmente hai, e por moito que ti estes asegurado, que teñas arneses, que teñas de todo, hai perigo de accidente sempre. E un accidente cun actor principal pois pode levar pois a un retraso na producción, un retraso na rodaxe, e todo eso supón tamén unha pérdida de cartos, claro, para os produtores. Mellor prevenir, non? Neste caso, o director é tamén unha persoa de confianza de Tom Cruise, é Christopher McQuarrie, que nos coñecemos máis como guionista que como director. El firmou o libreto de películas pois tan sobresaíntes ou mellor como Sospeitosos Habituais ou como Valquiria tamén. Esta é a terceira película que fai e a segunda delas fora tamén Jack Reacher, foi tamén con Tom Cruise. En canto a trama, retoma un pouco que era da cuarta parte, entonces estamos, pues, temos un entramado de dobles espías, espionaxe internacional, terrorismo, entonces temos, bueno, temos acción, temos comedia, temos tamén a historia romántica polo medio, e aquí está outro gran descubrimento do filme, que é a protagonista femenina. Chámase Rebecca Ferguson, é unha rapaza, bueno, unha actriz que aquí non coñecíamos demasiado, que coñecemos o todo, pois, o mellor por película, bueno, máis que por películas, por seres de televisión, e a través do seu personaxe faise tamén unha certa homenaxe ás películas de Hitchcock e tamén a figura de Ingrid Bergman en Casablanca, comparten nome incluso, as dúas se chaman Ilsa. Entonces nada, aquí en resumen temos pois Tom Cruise amosando que sigue estando en plena forma, temos homenaxes a Hitchcock e temos sobre todo unha película que non vai a fallar en canto a cartelera, é dicir, non sabemos todavía as cifras que fixo, pero desde logo sabemos que está á cabeza de todas elas.
A outra película que te comentaba, que se estreou xunto con esta, é a de Cidades de Papel. O seu público é totalmente diferente ao de Misión Imposible, é un público, sobre todo, adolescente. Está baseado nun bestseller juvenil de John Green, que é autor xa de outro tipo de novelas que tamén se levaron a cine, como Baixo a mesma estrela, que era unha película onde había dous adolescentes que se enamoraban por primeira vez, pero os dous tiñan cárcel terminal. Entonces, bueno, era unha historia así un pouco tráxica. Tráxica de dous rapaces que descubren o amor, pero saben que ten data de caducidade. Pues esta película non é tan tráxica, tira un pouco máis cara a comedia, pero o seu público obxectivo é o mesmo, ¿no? Aquí atopamos pois un rapaz que é un friki, comprado pouco éxito entre as rapazas, que leva todavía enamorado da súa veciña de enfrente, que co paso do tempo perde novo contacto, ela ahora é unha rapaza misteriosa, popular do instituto e tal, retoma o contacto unha noite e o día seguinte desaparece. Entonces él, xunto con outros 4 rapaces, métense nun coche e deciden ir a buscala. Entón aquí iniciase unha road movie adolescente, unha viaxe sobre todo de cambios, unha viaxe de descubrimentos, tamén de primeiras decepcións, de pasos cara a idade adulta, como por exemplo o descubrir a realidade do obxecto idealizado de desexo, non? E unha viaxe tamén de despedidas pois da infancia, dos amigos de toda a vida e do que era a vida anterior. Pero bueno, non unha road movie existencialista, nin moito menos, é dicir, tira moito máis pola comedia, e o que nos dá é unha visión nostálxica da adolescencia e das amistades que se forxaban na adolescencia, non? Creo que ten unha protagonista conocida, non? Sí, eso iba a decir, ámbitos. É o primeiro papel protagonista de Cara Delevingne, que é unha top model, o sea, unha supermodelo agora mesmo, que aparte moi activa tamén nas redes sociais, que, bueno, isto tamén vai a repercutir a hora de recaudar en taquilla e de publicidade da película. Ela, bueno, nas entrevistas que fixeron e tal, sempre dixo que lo que quería ser de maior e tal era ser actriz, que o tema de ser modelo era como un paso previo. Nesta película vemos, bueno, que non fai mal de todo, a verdade. Entonces, si sigue por ese camiño, vai a seguir un pouco os pasos do que fixeron, por exemplo, Charlize Theron no seu momento, que tamén era unha modelo que pouco a pouco foi derivando cada vez máis e ao final acabou dedicándose casi exclusivamente ao cine. É curioso, non? Ese interese de modelos por ser actriz, a mí me parecen dúas profesións completamente distintas, pero bueno. Bueno, a fama, non? Unha fama, supoño que... Sí, pero bueno, unha modela ten en conta que ante unha cámara de fotos tamén actúas. Quer dizer, non é o mismo, lóxicamente, pero bueno, pode ter certa semellanza en ese aspecto. O que non quere dicir que por ser boa modelo vaya a ser boa actriz, ni moito menos. Nin o caso contrario, tampouco. Por ser boa actriz tampouco vas... Bueno, igual sí que tes máis bases para facer unha reportaxe así, pero non para ser modelo en sí. Bueno, e aparte de ter esta protagonista, ten tamén unha moi boa banda sonora e ten uns cantos planos así de videoclip indie e demais, e todo isto pois sempre axuda para facer unha película que, taquilla, ¿no? Exactamente, desde logo vai dirixida a un público moi concreto, creo que te comentaba, o público adolescente, e lóxicamente, seguro que van a ir a ver o cine, decir, eu son un novo Sí, Les Combatants sea outra proposta que nos traes, distinta, non? Moi distinta ao anterior. Sí, é dicir, aparte destas dúas películas, creo que te comentaba que é un pouco exemplificativo do que soe ser a carteleira no verán, temos outras, pois, que ao mellor igual pasan un pouco máis desapercibidas en medio de todas estas películas, pero que, bueno, para mí personalmente poden ter máis interese. Les Combatants é unha película francesa, é unha película tamén sobre a adolescencia, sobre a posadolescencia, o paso cara a madurez, pero totalmente oposta a Cidades de Papel, é dicir, non teñen nada que ver. Aquí amósanos o que ese paso, intento de paso cara a madurez, pero dunha forma moito máis cruda, moito máis realista, sin ningún tipo de romanticismos ni de ñoñerías, non?
que hai unha parella protagonista, tamén hai unha especie de historia de amor, pero non é para nada unha comedia romántica ao uso. Temos un rapaz que non sabe que vai facer da súa vida e unha rapaza que está obsesionada co fin do mundo. Entón, ela decide meterse no exército e todo, e el vai a seguila a todas partes. Entón, en realidade, o que trata sobre todo é unha desorientación, é dicir, dese momento na vida, e a fin do mundo como metáfora tamén da sociedade actual e de cara a onde vamos e seguimos así, tanto en torno a en tanto a política como en ecoloxía, como bueno, todo un pouco en xeral que o que lle leva esta rapaza a ter esa idea do seu mundo. Unha mensaxe de fondo. Exactamente. Bernie é outra película tamén que, ao igual que Les Combatants, pode pasar máis desapercibida, pero é unha película moi peculiar. O seu director é Richard Linklater. Aquí estréase con 4 anos de retraso. E eu creo que é debido ao éxito que tuvo a última película deste director, que é de Boyhood, é dicir, que tuvo moitas nominacións ao Oscar este pasado ano, tuvo unha certa repercusión mediática, entonces decidiron estrenar tamén esta película. Está baseada en feitos reais e nos conta a historia dun empregado dunha funeraria nunha pequena vila estadounidense que se enamora dunha muller maior que é insoportable, unha fantástica Shirley MacLaine, e que ela consigue leválo a tal extremo que ela acaba matándoa. Entonces, Richard Linklater coñeceu este caso a través dunha nova nun periódico e interesouse tanto neste proceso que conseguiu que reabrisen este caso, pagou a defensa deste señor e conseguiu que o puxesen en liberdade, finalmente. Supoño que a cambio de que él lle contara a historia máis en profundidade. Eso non o sei, pero como dato curioso, cando saiu a sentencia, a xuiza puxo como condición que durante as primeiras semanas de liberdade deste señor vivise no garaxe do propio Richard Linklater, é dicir, deste director. Entón, aquí hai unha fusión entre realidade, entre ficción, entre a propia película xoga co documental ao mesmo tempo que coa comedia e con un retrato costumbrista da vida nunha vila media estadounidense, non? Un reparto interesante tamén, incluso con Matthew McConaughey, non? Exacto, sí, con Matthew McConaughey. Cando se rodou esta película ainda non estaba ese boom que ten agora este actor, que agora consideramos todos bo actor, pero durante moito tempo, a verdade, non tiña ni moito menos o prestixio do que goza agora, non? A miña casa en París. Vale, aparte de Les Combatants y Bernie, hai unhas cantas películas a maiores que tamén se estrenaron, que bueno, non están mal de todo, ainda que para min igual non teñen tanto interés como esas. Unha delas é A miña casa en París, é unha película que está protagonizada por Kevin Kline, por Maggie Smith e por Christine Scott Thomas. Solo por eso, bueno, ten un reparto bastante impresionante tamén. Está baseada nunha obra de teatro do seu propio director, que é Israel Horovitz. É a primeira película que ele fai sobre a súa obra de teatro. Entón, canto a posta é cea, a veces ten certo lastre teatral, pero a calidade do texto e, sobre todo, a calidade das interpretacións fai que a película mereza a pena. Podes decir algo así como que ten solera, non? Sí, sí. Sí, ten. Outra película, aparte da miña casa en París, é O outro lado do muro. Neste caso é unha película alemana que retoma outra vez o tema das dúas Alemañas, non? Alemaña occidental, Alemaña oriental. Conta a historia dunha nai solteira con un fillo pequeno que durante os anos 70 pasa do bloque oriental ao occidental. Entonces, o que fai con isto é amosarnos un pouco o contraste entre as dúas Alemañas e como, en realidade, polo menos no caso desta protagonista, a situación non é de todo diferente. É dicir, o que era a persecución, o medo, as inseguridades, tenas tantas nun lado como no outro. E outra aposta dentro deste bloque, non?
É O Apóstol. O Apóstol é unha película francesa que nos conta a historia dun rapaz musulmán que un día, bueno, pues por X circunstancias, decide convertirse ao cristianismo. Evidentemente, pois, con toda a familia en contra, toda a sociedade, todos os amigos, máis entonces é unha película que bueno, evidentemente está vista desde o punto de vista católico, claro. Entonces, bueno, en certo modo é partidista desde ese lado, pero non deixa de ser interesante esa aposta por amosarnos dos mundos tan diferentes e dúas relixións tan diferentes. Como dato curioso, a data que estaba prevista para a estrea en Francia coincidiu coa matanza de Charlie Hebdo. Entonces tiveron que retrasar a estrea pois varios meses e bueno, hasta agora, hasta o verán. Esperar que se relaxase un pouco as sensibilidades, non? E máis nun país tan complexo o paraíso como Francia. Exactamente. Que máis nos traes, Abela? A parte de todo isto, que son que foron as estreas deste pasado venres, eu faría unhas cantas recomendacións dunhas películas que todavía están en cartel e que todavía podemos ver a xente que lle interese pois ir ao cine nestes días, non? Así, dividiéndose un pouco por xéneros, temos en primeiro lugar pois películas infantís e dentro destas, lóxicamente, a primeira é Do Revés, Inside Out. Esta, bueno, para mí, sin dúbida, é a película máis ambiciosa que tivo hasta este momento Pixar. Non tanto a nivel técnico como a nivel de contido, non? É dicir, unha película que ten unha complexidade sobre todo orientada incluso aos adultos, é dicir, unha película que vai a gustar aos nenos, porque sí, porque hai esos monequiños de colores, porque viven aventuras e todo isto, pero ao mesmo tempo ten moitas máis aspiracións, aspira tamén a enganchar incluso un público adulto. Porque o que fai é adentrarse dentro da mente dunha nena de 12 anos. Entón, dentro desta mente temos a personificación de 5 emocións básicas, que son a alegría, a tristeza, a ira, o medo e o asco. E en función do comportamento destas 4 emocións é como se configura o carácter desta nena, non? Entonces ten unhas pasaxes estupendas, por exemplo, pois como cando fala do amigo invisible da infancia, cando nos amosa o que é a sección da memoria a longo plazo, ou sobre todo cando nos fala do pensamento abstracto. É como unha viaxe, non sei, como unha viaxe de Alicia no País das Maravillas, pero dentro da mente dunha nena de 12 anos. Entendero, claro, para os nenos debe ser complicado, ainda que se bueno, puedan quedar co básico. Claro, os nenos quedanse coa lectura superficial e básica, lóxicamente, que é o das aventuras, porque chega un momento en que a alegría e a tristeza de repente se perden do que é a central onde están todos, e claro, en canto se perden teñen que conseguir volver a chegar a donde estaban, porque senón a propia nena está perdida sin esas dúas emocións, ¿no? Incluso chega ao punto de intentar fugarse da casa e todo. Claro, con esa lectura, con esa historia de aventuras, pues os nenos de feito interésalle, enganchanse, pero xa digo que dentro do que o argumento hai moita máis profundidade do que aparentemente se ve. E de feito o director desta película é Pic Doctor, que foi xa o responsable de Monstruos S.A., de Up e de Wall-E. Estas dúas últimas pois son é do mellor que se fixo na animación nas últimas décadas. Entonces, bueno, xa ten unha tarxeta de presentación que xa engancha, é bastante, non? Os nenos teñen agora nestas datas bastantes alternativas, non? Uh-huh. Outra delas, os Minions. Sí. Os Minions sin estar tan orientado a mellor cara aos adultos como podía estar a de Do Revés, eso non quere dicir que a ti non te pode interesar tamén, porque bueno, ten a súa gracia, non? Pero unha película onde os protagonistas son estes bichiños pequenos, amarelos, que estamos agora mesmo cansados de ver xa en publicidades, en peluches e en todas partes. Eles apareceron por primeira vez nunha película que se chamaba Gru, o meu villano favorito,
apareceron tanto na primeira parte como na segunda, pero chegou un momento en que o seu éxito e a súa fama foi crecendo tanto que xa decidiron facerles unha película propia. Entón, esta é a que temos estes días en cartel e, de feito, bueno, unha opción moi válida para que vayan a vela os nenos e os adultos que os acompañen tamén. Se fixeron maiores, podese dicir. Se independizaron os niños. Sí, bueno, moi maiores non se fixeron, pero sí se independizaron de... Se independizaron do seu xefe. Frente ás películas de animación ou máis enfocadas cara aos nenos, un documental. Un documental sobre unha personaxe pois que, bueno, que todos recordamos porque estivo entre nos ata aí moi pouco. Vale, o documental é Amy e nos conta a vida de Amy Winehouse. Este, bueno, non é un documental ao uso, non prescíndese, por exemplo, do que son os bustos parlantes, é dicir, a xente falando á cámara e contando como a coñecín, como non, como tal. Sí que, evidentemente, hai voces en off con todos estes testimonios e tanto da familia como dos amigos como dos mozos e compañeros de traballo e demais, todo isto sobre imaxes de arquivo, imaxes que nos proveñen da súa familia, dos amigos tamén, dos paparazzis que a perseguían a todas horas, con todo eso, bueno, realmente la tuvo unha vida que estuvo documentada, desde que naceu hasta que morreu, de feito, sufría unha persecución terrible por parte dos medios e sabíamos, bueno, prácticamente o que facía a cada hora do día, ¿no? Recoller todo eso e convertirlo en un documental. Entón, o seu director, que Asif Kapadia, que fai intentar ver isto do modo máis objetivo posible, pero ao mesmo tempo non deixa de verse ese cariño que el ten cara a personaxe, non? Como nos amosa pois tanto o ascenso vertixinoso como de repente a caída cara ao inferno do alcohol, as drogas, a autodestrucción e demais. E, bueno, en certo modo, inda que sexa un documental, tamén ten certos tintes, bueno, melodramáticos, porque, quero dicir, todos sabemos realmente que como acaba, é dicir, todos sabemos que ela morreu, pero cando remata a película, no cine, incluso, o sea, ti ves a xente que acaba a película e está chorando. Emocionada. Sí. Nos queda moi pouquiño tempo, Sabela. Vale. Sobre todo para destacar estas dúas películas, diferentes unha da outra, casi un resumen moi básico de cada unha delas. Vale, pues, resumen moi básico, temos como comedia O que facemos nas sombras, que é unha película que nos vende Nova Zelanda, e é un falso documental que nos fala de que como si fora, bueno, como si fora un episodio de Callejeros, non? Nos amosa o que é a vida de cinco vampiros que viven xuntos nun piso na Nova Zelanda actual. Entón, como se pelean porque a ver a quen lle toca limpiar o piso, limpiar os platos, como se visten para salir sin poder mirarse no espello, estas cousas. Moi curioso. E como película romántica estaría O secreto de Adaline, que, bueno, en realidad é unha película que tampouco é especialmente sobresaínte, pero, bueno, unha película ben feita e que a quen lle guste ese xénero pode ser interesante. Ten tamén a Harrison Ford e a Blake Ivey. Sabela, moitísimas grazas por estas recomendacións que nos van a vir moi ben, porque con este tempo que vamos a ter estes próximos días en Galicia, o cine é unha opción xenial. Moitísimas grazas e boa noite. Gracias a vos. E a vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí e boa noite. Vémonos mañá ás 9:05. Ata entón.